Preto de 500 alumnos de segundo da ESO de toda Galicia participarán na 19ª edición das Olimpíadas de Matemáticas. Pretende fomentar un ensino diferente das matemáticas, máis orientados á reflexión profunda, á creatividade do alumnado, á profundización en problemas, que é unha mera adquisición de algoritmos ou automatismos que é o que prima nos programas actuais. Estes mozos poderán amosar as súas capacidades resolutivas, pero o que realmente importa non é a solución, senón saber chegar a ela. Esta Olimpíada está inmersa no que é o traballo na resolución de problemas, que é a causa principal pola que as matemáticas deben evolucionar no ensino, tanto no ensino medio como no ensino superior. Ten unha parte competitiva, pero que no fondo non é só competitivo, sino que o que se pretende é cambiar un pouco a metodoloxía que temos nas aulas de matemáticas. A Deputación Provincial colabora neste evento que celebrará a final en Lugo. Entendemos que é unha inversión no futuro, unha inversión para a sociedade transmitir. A sociedade que moitas veces non somos quen de entender por que esas solucións son necesarias dende a matemática, pero o caos está aí, a orden tamén, e polo tanto dar solucións é unha tarefa, sobre todo de todos vos que sodes os que sabedes desto. Antes de facer esta proba, terán que superar a fase de centro e a de zoa. Esa fase de zona seleccionanse finalmente 40 finalistas que son os que virán aquí a Lugo o día 24 de maio e teremos preparado un conxunto de actividades onde está incluída a prova, pero outras actividades de divulgación matemática e finalmente unha entrega de premios. Recoñecementos tamén ao esforzo como do monfortino Brais Rodríguez, que foi premiado na última edición da prova nacional.